este ano, visto que a Xunta nin a Federación de Futebol non organizaba absolutamente nada, pois mirámonos de tirar para diante co asunto e foi polo que organizamos estas jornadas. Entón, empezamos ás 12 da mañá con a Berta de Villarna, o que nos axudou a Liga Nacional de Villarna, a LNB, e agora vamos a ter a manifestación a favor das seleccións nacionais. Despois teremos un xogo de futebol onde participarán tanto xogadores masculinos e xogadoras femininas bueno, eso, un pouco intentando facer o que non fan outros. Entón, contactamos con eles e con elas e vimos ao principio tiñan bastantes reticencias, pero depois xa unha vez que Fernando Vázquez estaba polo medio e outra xente así un pouco máis de renome, pois miramos que había moi boa acollida. De feito, hubo unha equipa que nos dixeron que viñan todos. O sea, tíamos para facer 5 ou 6 seleccións de xogadores que non son profesionais, pero bueno, segunda B, terceira e preferente, e logo, bueno, de regional moitos máis. E iso que vamos a facer, un partido no que dentro das nosas posibilidades Galicia estexa representada, bueno, non por esperado, foi o que quixeramos. Entón, a valoración obviamente negativa. O anterior goberno era un paso para nós que non era suficiente, pero cando menos era un paso que era facer os xogos que non eran oficiais, pero eran cando menos os xogos que nos representaban todos. E cando o goberno pois vemos que dan un pasiño cara atrás. Polo menos reconocía, pero en conta súa nova política non quere selección, non quere nada. Que ao principio éramos bastante pesimistas en cuanto a que non íamos a xuntar a xente suficiente, de que ia ser a cousa de 4 2 de sempre, pero vimos que un pouco que nos puxemos a traballar, a resposta ia ser moito máis e de feito creemos que o campo se nos vai quedar pequeno Santa Isabel. E xa podes ver na manifestación de hoxe que a resposta vai ser moi significativa, cuando menos que a xente quere unha selección galega, queren que os nosos deportistas podan xogar en xogos oficiais. Eu estou aquí porque penso que Galiza ten que ter unha selección. Se a única forma
manifestarnos esta, comigo van a contar sempre que sexe. As mulleres temos sempre moi pouca visibilidade dentro dos medios de comunicación. Nestes días, cando xoga Galiza, esta semana temos moita presenza. E de feito está demostrado que se multiplicaron por 3 as licencias de xogadoras. E por iso digo que para nós nos perxudicou moitísimo a retirada da selección, moito máis que a eles, porque nesta semana a xente nos veía, a xente sabe que as mulleres tamén xogamos ao fútbol. E que transcurra, que sexa unha festa de fútbol, é o que lles dixen que disfruten, que é unha honra vestir a camisola, ainda que non levo o escudo da federación, é unha honra estar aquí, vestila e estar no campo. Espero que o goberno se dé conta que somos moitos os que queremos selección e que para o próximo ano podamos xogar oficialmente. Isto é o que pide a xente e por que non o imos a ter, sabes? Que problema hai? Son moitos os galegos que veñen de toda Galicia para ver o encontro, para pedir o que estamos reivindicando, que haxe unha selección nacional. A nos gustanos isto, sabes? De feito, gustaríanos que nos deran un estadio máis grande e que poderamos estar todos vendo aos xogadores realmente profesionais e non a nos, pero bueno, se conseguimos algo con isto, todos contentos. Porque creo que haxa unha selección pois é algo importante para Galicia. Claro, o fútbol de mulleres necesita promoción sempre, porque se non apostan por nós, pois claro que nunca imos, o sea, non nos van chegar a ver nunca como os homes, sabes? Pero isto está moi ben porque aparte xogamos homes e mulleres para que se vexa que non só os homes saben xogar o fútbol, tamén nós, ainda que teñamos menos forza ou todas as cosas que digan, nós sabemos xogar igual. Bueno, va a ter un combinado paraguayo-brasileño que la verdad que estamos muy ilusionados por enfrentar a Galiza y va a enfrentar a jugadores de segunda B, jugadores de tercera, a las chicas que ya tenemos un informe muy bueno de ellas y la verdad que estamos muy motivados y a veces somos capaces de parar esa Galiza que la verdad que tiene un equipazo, ¿no? Bueno, porque la gente que siente a su tierra, ¿no? A Galiza es importante para ellos y nosotros que vivimos aquí yo ya vivo aquí 20 años, que me trataron muy bien, pues la verdad que todo que es ayudar a ellos es bonito porque él siente los colores, siente su tierra y siente su gente, ¿no?